Bueno, pois xa vedes a quen temos aquí meneando as cadeiras, como ben sabedes, Leticia Sabater. E hai que dicir que Leticia Sabater está pois unha vez máis no ollo da polémica. E mirade, por qué? Porque nesta ocasión ten que ver con Galicia e co Entroido de Xinzo. Resulta que Leticia iba a actuar como parte da programación do Entroido de Xinzo, iba a actuar o venres 28 de febreiro na festa Glam. O que pasa é que pois houbo xente que criticou a súa actuación, xente que considerou que, bueno, que non era o mellor a actuación máis axeitada para un venres pola tarde cando ali pois asisten nenos. Entón a cousa puxose así un pouco tensa. Sí, puxose tensa, pero vamos dicir unha cousa. A mí hai unha cousa que me encanta de Leticia Sabater, que sempre dá cara e sempre fala. Sí, e hai que dicir, a Leticia Sabater ante a polémica non calou e efectivamente deu a cara. En este caso foi con nosos compañeiros do Quen Anda Aí, porque os nosos compañeiros, moi ben feito como sempre, puxeronse en contacto con ela para preguntarlle se ia estar en Xinzo ou non. E Leticia contestou ao momento a través das redes sociais deixando unha mensaxe que unilateralmente decidía non ir ao Entroido de Xinzo de Limia, que non está onde non se lle quere, que ten máis de 200 actuacións, que lle sobra o traballa que non viña a Xinzo. Bueno, despois de varios días de dúbidas, parece que a auga volve ao rego, así que o Concello puxose en contacto con Leticia Sabater e parecese que finalmente todo volveu á normalidade e efectivamente vai estar aí en Xinzo de Limia. Así que en Xinzo así o colledes. Tiki-taka, tiki-taka. Papacito, papacita. Salchipapa. Salchichaillo, papa. Tiki, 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 tiki. Salchipapa. Salchichaillo, papa. Ai, que non está. Que xa pensei que chegara, que non queda nada por día 28. A nosa deusa Leticia Sabater ven a Xinzo de Limia. Bueno, espero que sí, non sei se alguén me pode confirmar. Señora, non verías escoitando aquí a Leticia Sabater? A ver. Allí, papá, nete, chaca, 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 riqui, riqui. Estás con Leticia. Esta noche tú y yo nos vamos a despechugar. Quen actúa aquí o día 28, venres 28? Non sei nada. Non sabemos, a verdad. Leticia Sabater. ¡Ostras! Sí, actúa Leticia, me he enterado, me lo Sí, dijeron. o sea, é certo, porque que sí, que no, que caiga un chaparrón, pero finalmente entón sí. Sí, al final sí que actúa aquí. Leticia Sabater. Tiki, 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 tiki. Fixadevos que ten brilli brilli o gorro e lembrade que ela actúa na primeira edición do Brilli Brilli Xinzo. Leticia Sabater actúa definitivamente o 28 ás 11 na Praza de San Roque de Xinzo de Limia. Sí, fíxate, vos non o sabía. Pero Leticia Sabater saben quen é? Sí. Quen é Leticia Sabater? Unha estrela mundial. Non sabes quen é Leticia Sabater? Leticia Sabater. Que veña a ver se lle botamos un meneíño e un bailiño, bo. Ui, ui. Oh! Oi. Espera, que teño unha mensaxe de Leticia Sabater a través da Hora Galega que temos que darlles a todas e todos de Xinzo de Limia. Atención, Xinzo! Remite Leticia Sabater. Hola, Emilio. En carnavales para mis gallegos. Lo único que decirte que encantadísimo de actuar. Que tanto quiero, muchos besos, Galicia. Toca la zambomba. Hola, ¿qué tal? Finalmente temos actuación o día 28, sí ou non? Ven esa muller. Pues non sei, aquí non sei se virá que fai demasiado frío para ela, Dalle un consello se nos está ben. Bueno, que veña a brigada. Tanta minifalda co frío que fai, non sei o se aguantará. Tú, cuando decides ir ver un concerto de Leticia Sabater, cuál é ese resumen nunha palabra? Inesperado. Eu collín algo de pánico de cando era pequeno, entón non me... De cando faseo de medio de alegría. A mediodía, alegría. Non estou moi posta na súa música. A Leticia Sabater. Bueno, están limpos, todo esto, para que lle dé un suplido. Están xa desinfectados. Vámonos. Botellón. Polo barrán. Taca, taca, taca. Papacito, mamacita. Salchipapa. A salchipapa. Polo barrán. Tiki, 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 tiki.